O Boiro e a Noia lograron dúas vitorias importantes na terceira federación. O Boiro superou o Arteixo por 0-1 e sitúase sexto na táboa, mentres que o Noia, tras unha racha negativa, remontou ao Cambados cun gol no desconto, levando a vitoria por 2-1. O Boiro continúa a súa loita polos postos altos da clasificación tras lograr unha vitoria por 0-1 contra o Arteixo. O equipo de José Tizón non saiu a especular e dende os primeiros minutos fixo saber a súa intención de levar os 3 puntos. O primeiro gol chegou no minuto 15, cando Facu culminou unha xogada colectiva para marcar o único tanto do partido. A pesar de dominar o xogo na primeira metade, o Arteixo tentou reaccionar, pero o Boiro conseguiu manter o marcador a favor. A segunda parte estivo marcada por un maior dominio local, con ocasións destacadas de marcar, pero o marcador mantívose ata o final. Así, o Boiro faise con 3 puntos, acadando 22 en total e ocupando o sexto posto na clasificación xeral. O Club de Fútbol de Noia tamén logrou unha vitoria moi necesaria para recuperarse das últimas xornadas sen sumar. O equipo de Alberto Mariano derrotou ao Cambados por 2-1 no partido disputado no campo de Julio Mato. O encontro foi moi igualado durante a primeira metade, onde o Cambados se adiantou por medio de Alberto nun erro defensivo do Noia tras un balón parado. A resposta non se fixo esperar e Fabio logrou o empate a 10 minutos do descanso. Na segunda parte, o Noia mellorou en ataque e tivo varias aproximacións, pero non foi ata o desconto cando, tras unha gran presión, Diego marcou o gol que fixo que os 3 puntos quedasen en Noia. Con isto, os noieses respiran un pouco, pero a pesar de gañar este partido, mantéñense 16º no taboleiro con 12 puntos, na zona de perigo. Os seguintes encontros terán lugar o vindeiro domingo 21 de decembro. O Boiro verás as caras co Arosa, un dos equipos máis fortes da Liga e que ocupa o actual segundo posto. E no caso de Noia terá como rival ao Céltiga, quinto no taboleiro.